Recorda que a historia divídese en varias etapas. 1. Prehistoria, 2. Idade Antiga, 3. Idade Media, 4. Idade Moderna e 5. Idade Contemporánea. Hoxe imos falar da idade contemporánea, mais daquelas cousas negativas que tamén houbo nesta etapa. As positivas tratáronse no anterior videotutorial. A idade contemporánea comeza coa Revolución Francesa no ano 1789 despois de Cristo. E non remata, xa que é a etapa que estamos a vivir agora no 2024. Foi a etapa das grandes revolucións. Revolución Francesa, revolucións industriais e revolución científico-tecnolóxica. E tamén das guerras mundiais, das pandemias, das armas nucleares e do terrorismo, do cambio climático. Imos empezar coas guerras mundiais. A Primeira Guerra Mundial durou pouco máis de 3 anos, dende 1914 ata 1918, e chamouse Mundial porque nela estiveron implicados máis de 30 países. Esta guerra surdiu produto da gran tensión existente que había entre estes países e as gañas de aumentar os seus territorios máis alá das súas fronteiras. Vamos ver agora que países foron. Esta guerra enfrontou dous bandos. O bando dos aliados, con Francia, Reino Unido, Rusia e Xapón á cabeza, aos que despois se lle uniron Italia e Estados Unidos. O outro bando foi o das potencias centrais, Alemaña, Austria, Hungría, Bulgaria e o antigo Imperio Otomán. Un dato curioso foi que esta guerra disparou o emprego feminino temporalmente, xa que todos os homes marcharon aos combates. A Segunda Guerra Mundial durou uns 6 anos, dende 1939 ata 1945, e chamouse Mundial porque, ao igual que na primeira, nela estiveron implicados máis de 30 países. Esta guerra enfrontou dous bandos. O bando dos aliados con Francia, Reino Unido e Polonia, aos que despois se lle uniron outros países. O outro bando foi o
do eixe, con Alemaña á cabeza, seguida de potencias como Italia e Xapón, ás que despois se lle uniron outros países. Nesta Segunda Guerra Mundial, produciuse un dos fenómenos máis graves da historia recente, o do Holocausto. O Holocausto foi promovido pola Alemaña nazi a cargo da cal estaba Hitler, un ditador xefe deste estado e que pretendía crear unha raza superior. Aquí temos unha foto de Hitler. Adolf Hitler. Para conseguilo, cazaron a todos os xudeus, xa que os consideraban inferiores, e os levaron a campos de concentración nazis, onde despois de poñelos a facer traballos inhumanos, os metían nunhas habitacións enganados e os gaseaban. E que significa gasear? Pois que, coa excusa de que ían lavalos, lle botaban gas na habitación e os mataban. Despois os enterraban en fosas comúns, todos amontoados. Aquí temos imaxes dun campo de concentración nazi. Tamén nesta Segunda Guerra Mundial, Estados Unidos lanzou 2 bombas atómicas sobre Hiroshima e Nagasaki, que destruíron estas cidades. A radioactividade destas bombas dura ata hoxe en día. O gañador da guerra foi o bando dos aliados, porén, estes 6 anos de guerra deixaron moita tensión internacional, a chamada Guerra Fría, e ao redor duns 40 millóns de civís e outros 20 millóns de soldados mortos. As armas nucleares son artefactos destinados a provocar mortes e danos materiais. Estas armas non son selectivas e arrasan moitos miles de metros ao redor do sitio onde cae. Por este motivo, o seu dano non é só no momento, senón que dura moitos anos despois. Os 2 danos máis importantes son cultivos radiactivos e persoas enfermas e bebés que nacen con deformacións. Outra cousa negativa da idade contemporánea foron as pandemias. Unha pandemia é un fenómeno mundial xa que consiste no contaxio dunha mesma enfermidade a todo o mundo.
pandemias coñecidas son a da gripe e a do COVID-19. A contaminación foi outra cousa negativa desta idade contemporánea. Xunto coa industrialización aparece o fenómeno da contaminación que se produce pola proliferación de fábricas e a desaparición das zonas verdes nas cidades. Esta contaminación é moi prexudicial para a saúde e provoca problemas respiratorios. O que máis contamina son os fumes das fábricas e os escapes dos transportes. A contaminación tamén é a causa directa do outro gran problema da idade contemporánea, que está a provocar o derretemento dos polos e o aumento do burato de ozono, que fai que a radiación solar chegue máis á Terra. Este problema é o cambio climático. Outra lacra da idade contemporánea é o terrorismo. O terrorismo é un movemento de protesta que intenta conseguir os seus obxectivos co uso das armas, matando a moita xente. Os terroristas son as persoas que exercen o terrorismo e que executan os actos terroristas. En España, a ETA foi a banda terrorista que máis dano material e mortes provocou, sobre todo no País Vasco, xa que pretendía que esta comunidade se independizara de España. O asasinato de Miguel Ángel Blanco provocou un total rexeitamento da sociedade española a tal feito, e a partir de aí a banda pouco a pouco deixou o conflito armado. Aquí temos unha foto do finado Miguel Ángel Blanco. Fora de España, Al-Qaeda, ISIS, Boko Haram, Ansar, Al-Sharia ou Abu Sayyaf son as bandas terroristas activas que seguen a provocar máis mortes.